A xuntanza en San Caetano, co vicepresidente primeiro da Xunta e conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, o alcalde de Rianxo levaba na carteira varios proxectos que o Executivo ten previsto acometer, pero para os que precisa financiamento. Dous deles se cadra os máis importantes, para os que o rexedor tratou de recadar apoio da Administración Autonómica, foron a sustitución do actual céspede artificial do campo municipal de Vilas, unha actuación que se iría a máis de 200.000 euros, e por outra banda a dotación de novo mobiliario para o Salón de Plenos do Concello. Segundo o alcalde, o recibimento ás súas propostas foi do máis positiva, agardando poder obter unha resposta satisfactoria ao respecto. Podemos abordar distintas necesidades que o noso Concello ten nestes ámbitos, non? Fundamentalmente no que corresponde a deportes, ao mantemento das nosas infraestructuras. Veremos as posibilidades de colaboración son múltiples, as posibilidades de axuda por parte da Xunta son unhas e sempre limitadas, evidentemente, porque non cabe dúda que somos moitos consellos e todos coas súas necesidades, entón, veremos hasta onde pode chegar esa colaboración para materializarse, se é posible, en investimento, en melloras destas instalacións. A reunión con Diego Calvo forma parte da liña de ruta prevista polo Grupo de Goberno, co fin de ir mantendo xuntanzas con distintas consellerías e así recadar os apoios necesarios para darlle resposta ás principais demandas do municipio. Dende o primeiro minuto e todas as xuntanzas que fomos solicitando coas distintas consellerías, a resposta sempre é positiva, máis alá de que poida haber dificultades na axenda dos distintos conselleiros, non? Pero, sempre hai boa vontade a recibirnos e nesas xuntanzas sempre xurden distintas cuestións de interese para o Concello ao que hai que dar seguimento, non cabe dúda, e seguir encima delas para que se poida materializar.